cumprimento para as familias, profesorado e sobre todo para o alumnado infantil, que no caso das nosas escolas, dos aulas infantiles dos CRAS de Galicia, están mesturados cos nenos de primaria na mesma aula e os de infantil foron todo un exemplo no cumprimento das normas. O comezo foi moi complicado, todo se viña abaixo, pero cando chegaron os nenos, cando voltaron ao colexio, eles, cos seus sonrisos, coa súa naturalidade, ensinaronme que a vida continuaba, seguía pa diante. Satisfactorio porque chegamos ao final de curso sen ningún problema, conseguindo, bueno, pois, que os rapaces mantiveran ese equilibrio entre a norma e a saúde emocional. Tivemos moitos atrancos, pero creo que soubemos solucionarlas como galegos que somos. E, por exemplo, se os alumnos non nos escoitaban na clase porque levábamos a máscara, os profes de folda farisa facíamos como Madonna, poníamos o pinganillo e problema solucionado. Quen nos diría os que utilizamos un clarinete, un piano, unha gaita ou un violín para dar clase que o micrófono, o ordenador e o streaming se iban a convertir nunha nova ferramenta de traballo, maneira abrupta de chegar, pero benvido ao futuro. E agora é o momento de agradecer ao noso alumnado que camiñáramos todos xuntos en este ano tan diferente aos outros e que conseguiramos entre todos, con sentidiño e xuntos, chegar a este final de camiño. Aunque non o pareza, o COVID-19 tuvo unha melloría ou dúas. Unha delas foi que, gracias aos chamados grupos burbulla, aprendín a relacionarme e entender moito mellor os meus compañeiros. Rematado este curso académico, o máis difícil da nosa historia recente, só hai unha palabra: grazas. Grazas ao profesorado, ao persoal non docente, aos equipos directivos, ás familias e aos nenos e as nenas que fostes uns auténticos campeóns no cumprimento das normas. Sodes un orgullo para Galicia e fostes capaz de garantir o que é o noso sistema educativo.